Pero eso, eu creo que por moi perdido que este, non me meto no Opus Dei. Buenos días. Hoxe despertime super tarde. Bueno, xa estou duchado. Pero que son as 12. Vou desayunar unha mancha e 2 manchas de pavo e un plátano. Hoxe hai un día horrible, entonces probablemente me quedé na casa. Bueno, para comer non. Hoxe vou a comer callos a miña tía. Estou sempre na miña tía. E despois xa verei que fago pola tarde. Supoño que podo convencer a mis amigas para facer algo, calquer tontería. O de estou moi ben, pero estamos na casa, así que a ver se hoxe quedamos tamén na casa. Ou podría gravar o vídeo dos meninos da música e deixar preparado para cando se acabe esta serie. Veremos. É que claramente non sabedes canta cantidad de discos teño. En plan, todo isto, todo isto, todo isto, e este tamén é un. Non estou loco, os lo juro, pero teño cantidad. Bueno, como dixen antes, vou comer na de miña tía porque hoxe hai callos que lle salen riquísimos. Entonces, enseñareinos ahora. Unos viños do señor, porque a mí non me gusta. Bueno, buenas tardes. Buenas tardes, YouTube. Levamos toda a tarde xogando a Zelda e agora vamos a coller a Laura porque Laura non é unha puta friki. Bueno, estábamos tomando algo na plaza e Laura tuvo unha maravillosa idea porque realmente nunca nos presentamos. Eu tampouco. Eu empecé en toda esta serie Xa, o teu é máis grave. sin presentarme absolutamente. Estou Mateo, evidentemente. Mateo Perhaps. ¡Ah! Teño 21 anos e estudio Filología Inglesa en Santiago de Compostela. E pouco máis. Eu son Nia Mougán. Teño tamén 21 anos, pero bajo 22 este ano. Estudio Historia de Arte tamén en Santiago de Compostela. Que máis dixetes? Nada máis, claro. No, realmente non dixo nada máis. No. Bueno, pois eu son Laura Oubiña. La de Twitter. Bien! Eu tiño 20 anos, soy máis joven que estas. E bueno, estudio Historia en Santiago tamén. David García. Estudio diseño gráfico. Ya estoy terminando, ya estoy haciendo prácticas. Trabajo. Empleada. El único que trabaja. Me encanta todas las artes en general y soy masoquista de los videojuegos. Bien, non dixemos ningún joven. Xa. Vale. Me encanta cotillear el Vinted. Me encanta ver blogs, como los de Mateo Perhaps, Por ejemplo. por ejemplo. Bueno, voy al gimnasio también. Ahora tamén vou ao gimnasio. Sí, bueno. Vamos un mes de gimnasio. Ojo, Es mucho para mucha gente. con 21 días es un hábito. Exacto. A mí que me gusta. A mí gustame escutar música. Me encanta vaguear. Me encanta ser una vaga. Me encanta vaguear. Me encanta la ser una verdad. vaga. Odio trabajar. Sí. Me encanta escuchar música. Encántame o iPad. Esto un Es iPad un Kid. iPad Kid. Esto es verdad. Amo iPad. Y YouTube. Me encanta el siglo XXI. Amo YouTube. Vivo en la época Nací en la correcta. época correcta. Y me gusta Ti non sobrevivirías á peste negra. Bueno, realmente ningún. Dijo, iba a decir. ningún de nós. Pero é lo que menos. En primer lugar, tamén son moi melómana, moito máis que esta persona de aquí. No, ¿Te gustan lo los melones? mismo. Somos igual de melómanos, pero eu escuto música de blancas. Yo embraceo la basiquez. Pero Que alguén o tiña que facer. eu escoito máis música que el. Yo soy tan alternativa. Yo escucho tele. Me Escucho encanta Taylor ser una Swift. básica. ¿Qué? ¿Qué más te gusta para hacer la música? Pues mira, yo leo muchos libros de persona insoportable. ¿De mujeres? diría. De mujeres, de filosofía, de políticas y un poquito de todo. ¿Eres Héctor Bellerín? Me gusta el fútbol. Este 2025 solo leeré libros de mujeres. Ai, non leí un libro nun home. Eu sí. Leín algo libro. Eu sí, bastante. Si esto está vendo meu profe, leíme todos os libros que mandastes. Teu profe non está vendo isto. Ai, nunca sabes. Oh. Non sei que vamos a pasar agora, pero vamos a improvisar algo. Está buenísimo. Ahogadores de patacas. Exagerado. Bueno, pues mis pequeños perjapis.
pouco fixen hoxe, verdad? É que a quen se lle ocurre poñer 2 días festivos seguidos, como que jueves tanto e viernes tanto? Eso supongo que teño que facer. Quedarme na casa. Non ten sentido. Non vistedes casi nada porque... O sea, vistedes que fomos a tomar algo e que fomos a dar unha volta en coche, pero despois e antes de eso estuvemos xogando ao Zelda, bastante divertido. E bueno, tamén viron un vídeo meu, pero non foi idea miña, lo juro. Juro que non estaban secuestrados nin obligados a ver ese vídeo. Foi idea de Laura que dixo que quería verlo, porque ainda non vira o vídeo. E bueno, como podes estar vendo, teño que estar así. Hoxe vou facer tamén unha lista grave, pero hoxe tense bola. Non teño moito de contarvos. Teño un problema con isto dos vlogs, que sempre me duran moi pouco. Pero, a ver, evidentemente duran pouco porque, ademais de que é un todos os días, son unha persona normal. En plan, a mí non me invitan a eventos e fago cousas. Entonces, realmente estou vos enseñando todo o que fago. Pero non podo gravar en todos lados. En plan, non vou a gravar todas as miñas conversacións. Entendedes, verdad? Unha conversación que sí que vos podo contar é que hoxe estamos no coche. Estamos esperando do Opus Dei. Por algún motivo. Por algo dunha casa do Opus Dei. E que opinades? En plan, porque eu tuve unha pregunta que me pasou pola cabeza e foi en plan, por que alguén acabaría aí dentro? O sea, unha persona que non nace aí, por que se metería aí? E temos unha reflexión sobre o que chega a facer a xente cando está perdida na vida. Que profundo, verdad? Pero eso, eu creo que por moi perdido que este, non me meto no Opus Dei. En plan, hai como mil alternativas máis, por exemplo, facer vlogs en YouTube é unha alternativa bastante divertida a estar perdido. Eu non estou perdida. Pero é unha alternativa máis. Facer vlogs, escribir, non sei, cada unha as súas cousas, non? Atocar un hobby. Eu non teño hobbies. O sea, si teño hobbies. Pero isto ocúpame todo o día. Isto é super divertido porque é verme. É vedesme. Eso, a mí... Soy tan egocéntrica, a mí me encanta beberme. Bueno, creo que vos estedes conta xa a estas alturas de que seno moitísimo a ensalada, pero porque é a miña comida favorita. As miñas comidas favoritas son a ensalada, a pechuga rebozada con arroz, e diría que... Bueno, que na casa anteriores dúas que dixen. Sabedes que é algo que sí que me encanta? Os batidos de chocolate, de feiraco, e sempre... Non sei por que motivo, son con 2 wakis. Non pode ser un batido con un waki, non. Un batido son 2 wakis. Bueno, vai ser un final un pouco abrupto, pero... Que hora é? A 1:23. Tense que acabar. Desde o mesmo sitio que sempre, porque estou editando. Hasta mañán. Mañán, cantos capítulos quedan? Quedan 2.